Ola, eu son Ana Cabaleiro e quero unirme a este intercambio de achegas literarias con un par de títulos. A mí o que me ocurriu nesta situación é que me pillou coa compra literaria sen facer, entón estou me dedicando moito á relectura. E se algo para min que se presta especialmente á relectura é a poesía, por eso as miñas achegas veñen ambas nese sentido. A primeira é A herba de namorar, de María de Cebreiro. Trátase dunha escolma que vai percorrendo os seus 20 anos de traxectoria a través de 50 poemas. Ela mesma di no prólogo deste volume que non son necesariamente os poemas que ela considera máis representativos de cada momento ou os seus preferidos, senón que son aqueles poemas que aínda hoxe é capaz de ler sen sentir demasiada extrañeza. Por iso a mí me resulta particularmente interesante, porque vai facendo un percorrido moi diverso por por eses poemas que ela nos que aínda se ve representada poéticamente a día de hoxe. E a miña segunda escolla é esta Uralita, escrita a 4 mans por Iria Piñeiro e por María Alado. Trátase dunha serie de textos que elas mesmas explican que naceron con outro propósito, que foi o de formar parte dun espectáculo teatral e audiovisual e que finalmente remataron en formato libro. É un libro que saiu á rúa un poquinho antes de que se decretase o estado de alarma, por eso aínda non está moi espallado. Eu quería, centrarme nesta portada maravillosa que fai referencia a esta técnica xaponesa mediante a cal a porcelana escachada e a cerámica escachada se vai unindo minuciosamente a través destas costuras douradas. E o libro é un poquinho así, non? Porque vai conformando unha peza a través de diversos textos moi diferentes, tanto textos poéticos, textos históricos que pertencen á familia de Iria Piñeiro e tamén textos explicativos de ambas autoras de como foi todo o proceso e, como digo, van conformando unha peza que me resulta particularmente atractiva porque fala da sociedade galega e desa evolución e de determinados pousos que foron deixando tanto nas nosas vidas como na nosa sociedade e que eu particularmente me sinto moi identificada. Trátase dos dous libros que eu espero que estos e tamén moitos outros poidamos encontrar moi pronto nas nosas librerías, porque eu son desas persoas que pensan que un mundo sin librerías é un mundo que prácticamente non merece nin a pena, non? As librerías para moitas de nós son esas covas do tesouro nas que moitas veces nos sentimos como na casa. Por iso, o meu desexo non pode ser outro, mas que nos vexamos pronto nas nosas librerías.